A Casa do Concello de Moraña quedou pequena. O goberno local quere ampliar o edificio para dar unha acollida xeitada a toda a actividade que se desenvolve no seu interior. Unha vez, como vos decía, que se incrementaron unha serie de servicios como o Centro de Información á Muller, como son os servicios sociales que contábamos con un personal, ahora temos 3 personas traballando, servicios administrativos, servicios tamén de urbanismo, pois o edificio nos queda moi pequeno, non de espacio, sobre todo pois non temos despachos tampouco para poder atender a xente, non temos espacio de servicios comuns. Na actualidade hai servizos municipais que teñen que compartir espazo a pesar de tratarse de prestacións como servizos sociais ou a igualdade que requiren de certa intimidade. Outra das eivas do consistorio é que non é accesible para as persoas con mobilidade reducida. Non temos no edificio nin un ascensor, nin unha accesibilidade que pode cumplir un edificio público, por eso que iniciamos esa reforma con esa gran preocupación que tiña pola miña parte, sobre todo para veciños tamén que me visitan e que a veces pois teño que desplazarme á planta baixa. Todas estas deficiencias foron postas esta mañá en coñecemento do vicepresidente da Xunta. Alfonso Rueda comprobou in situ as características do edificio. Anunciou o compromiso do goberno galego para ampliar e poñer a punto a Casa do Concello. É certo que levamos unha serie de anos sin acometer reformas de casas consistoriais, sin axudar os concellos a que acometan a reforma de casas consistoriais. Antes se facía, se fixeron moitas obras e hoxe en día hai casas consistoriais que ao final son a casa de todos os veciños, pois moi dignas e modernas e preparadas para os servicios que hoxe en día se prestan, pero é certo que a crisis impediu que durante estes anos se puderan facer esas obras, porque había que acometer servicios máis urxentes. Pois era o momento de retomar onde sexa imprescindible, onde sexa moi necesario, onde esas reformas xa non podan. Os técnicos municipais traballan xa no proxecto para a futura casa consistorial. A intención do goberno local é acometer ao mesmo tempo unha reforma integral das instalacións actuais parella á ampliación do edificio. A idea é presentarlle ese documento tanto á Xunta como a outras administracións o antes posible.